chamo Antonio Martínez, traballei durante casi 38 anos en Citroën e marchei aí ano medio por un ere. Ahora estou 2 anos no paro e logo me subilo. Entonces, eu cando foi que me comunicaron de vir aquí, pois sempre fui unha persona solidaria para acompañar os compañeros, porque esta situación non se pode consentir. Porque se vos acordades da película aquela de Os Luns o Sol, desta maneira me parece que vai haber luz martes e toda a semana, vai haber anos o sol, non? Pois chamo Beatriz Pérez Toucedo, son enxeñeira de Minas, estou no paro, bueno, participo na marcha porque me parece que esta é unha situación xa límite, xente preparada, con formación, e que non teñas onde unha saída, un medio de vida. Agora mesmo estou casada e cobrando unha axuda familiar, meu home tamén está desempregado, rematamos o paro, e eso, agora con axuda familiar non me parece futuro, nin para o presente, moito menos para máis adiante. Bueno, creo que como tipo de movilización, complementar a outras, como a manifestación de mañá, é tremendamente simbólica, ¿no? Porque somos desempregados, pero non estamos parados en ningún caso, e estamos dispostos a facer sacrificios, a loitar por nosos dereitos, porque bastantes sacrificios pagamos xa cando traballamos para enriquecer uns poucos, e agora, por culpa das decisións económicas tamén duns poucos, do goberno e da patronal, entón non estamos dispostos a loitar e a facer este pequeno sacrificio por nosos dereitos, pero sobre todo estamos dispostos a continuar durante os próximos meses e anos hasta que cambie a situación, hasta que cambiemos este sistema. Chámome Áurea Toucedo Pintos. A miña situación actual é ama de casa. Estuve traballando uns anos nun xeriátrico, pero por causas axenas a min tuve que deixalo. E ora encontrome, pois, eso, parada. E teño dous fillos. Xa estaban independientes, volveron pa casa de novo, por falta de traballo, pola situación que estamos vivindo. E bueno, pois en parte no que podemos, pois axudándolle para que poidan seguir vivindo. Isto hai que teñen que tomar medidas quen corresponda, porque os que nos meteron nesta crise son os que teñen que pagar, os banqueiros, os políticos do PP, do PSOE, que dicen que non miraron esa burbuxa, e entonces eles son os que teñen que pagar todo iso. A gran banca, a gran patronal que abusa de nas empresas dos traballadores, que os teñen moita eventualidade e os despide con poucos cartos. Entón, eso non se pode tolerar. Paro non, traballo sí. Paro non, traballo sí. Teño que dizer que nunca estivemos ben na miña xeración polo que eu vin e vivín, e sempre vivemos cunha precariedade moi alta, pero é evidente que a crise económica, a crise financiera do sistema agravou esta situación. O positivo é que as reaccións que, se nun primeiro momento poden ser moitos de desánimo e de descrédito, eu creo que a xente vai progresivamente tomando conciencia e, sobre todo, pensando que a vía para solucionarlo é a movilización, non? Que nos unamos todos, porque a unión fai a forza, e que sexamos un pouquinho máis solidarios, porque a maioría hai persoas que están en situacións ou mellor peores incluso que a miña, e que están moi cómodas na casa, sin loitar, que o queren todo feito, non? Parte que sería bo que todos nos reuníramos e nos xuntásemos, e que en parte, pois, penso que faríamos máis forza, que se conseguirían moito máis. Se non nos movilizamos, parece como se estuvera todo parado, non? E a CIGA, desde que empezou isto que está pasando, foi o único sindicato que se moviliza, porque Comisións Obreras e UGT o único que fan é pactar co goberno. A CIGA fixose un montón de manifestacións e esta marcha era necesaria para despertar as conciencias dos políticos, a ver si dunha vez por todas pois arreglan a situación. Espero que os traballadores e as traballadoras respondan á chamada do sindicato e que, sobre todo, se comprometan a seguir loitando, non? Xa vivimos dúas folgas xerais no último período de tempo, pero é evidente que o neoliberalismo non quere parar, quere seguir repercutindo
toda a crise sobre os traballadores. Estamos vendo o que está a pasar nestes días en Grecia, e se alguén pode cambiar esta situación somos nós, a maioria do povo, a clase traballadora, pero terá que ser con moito esforzo e con moito sufrimento.